Cando algún concello sufre algún tipo de revisión desta de valores, automáticamente o que se fai, e iso por un lado o que influye é que non nos damos conta da repercusión real que ten, e automáticamente nos 10 seguintes anos apróbanse unhas reduccións da base impoñible sobre a que se vai a pagar o IBI. Entón empezan 90%, 80%, hasta que desaparece. Ao cabo de 10 anos é cando realmente nos damos conta do que se vai significar para os nosos petos esa regularización esa actualización dos valores. Nun principio, ven o ano seguinte, por un lado, cando nos chegan as cartas xa non temos defensión logo, xa non podemos alegar nada porque a ponencia estuvo publicada antes, alegaron os concellos se quixeron alegar, pero nós nunca tivemos información. Despois, os primeiros anos, non nos damos conta do impacto que vai a ter no futuro, porque se aplica esa reducción hasta que desaparece. E ao cabo de 10 anos é cando realmente sofrimos o máis grave. O tema da revisión dos valores influye non só no IBI. O IBI é un porcentaxe, é un imposto local que os concellos aproban por medio dunha ordenanza fiscal, entre uns mínimos e máximos que desmarca a legislación. Os propios concellos tamén poden, a parte das bonificacións que están reguladas e obligatorias, por exemplo, no caso de haber unha actualización, teñen unhas potestativas que eles poden ou non regular, que poden chegar en moitos casos ao 95%. Pero a parte do que pode influir no que chamamos a contribución, hai moitos aspectos, moitos impostos nos que vai a ter consecuencias despois. Por exemplo, efectos de IRPF, ainda que non é unha cuantía importante, sí que os segundos inmobles, non é fora da vivenda habitual, sí que se consideran un ingreso. Pode-se considerar un e pico, un 2% do valor catastral como un ingreso na renta. Pode ter non unha influencia moi grande, pero sí que pode ter influencia. No imposto de transmisións patrimoniales, que é o que pagamos cando compramos unha finca, ou no imposto de donacións ou sucesións cando liquidamos unha herdanza, aínda que máis impoñible é o valor do ben, si que a administración comproba esos valores. Todos coñecemos casos que vamos a comprar unha finca, pagamos o imposto polo que realmente nos costou, e despois nos chega unha carta de Facenda dicíndonos a finca vale tanto. Pois un dos baremos que suelen utilizar as comunidades autónomas para revisar os valores eses, tanto nas herencias como no imposto de transmisións patrimoniales, son precisamente as ponencias de valores. Co cal, non ano a ano, pero sí que nun momento ou outro da nosa vida nos vai a tocar un imposto de transmisións patrimoniales, unha herdanza, etc. etc. A parte dos límites que temos de ingresos corrientes logo de renta, pois hai outro dos baremos que é o límite de patrimonio. E o límite de patrimonio colle o valor catastral dos bens urbanos e a rústica. No caso dos urbanos aplican un coeficiente corrector e, por exemplo, nos últimos anos non se pode pasar de 42.000 euros. Excluída a vivenda habitual, podemos estar falando que dunha persona que teña unha nave nova logo, que se poida pasar. Esa nave non significa que teña máis renta ou menos renta, de por sí, nin que teña un patrimonio alá, pero pode significar que os seus fillos teñen que estudiar sin beca. E no caso das fincas rústicas, o mismo, sin aplicar coeficientes reductores neste caso, o límite é 13.000 euros. Como vemos, ainda que moitas veces o primeiro que se nos acorda sempre é o tema do que nos vai a subir a contribución coas revalorizacións ou coa regularización da que falarei despois. O que é certo é que influyen en máis cousas, que ao final significan moito diñeiro para as familias. Esta era a situación que tiñamos hasta 2013. O que víamos de incremento dos valores, sin máis. A partir de 2013 temos unha situación nova, que é o que se deu en chamar o catastrazo. E é o seguinte,
un procedimento que se desarrolla desde o ano 2013 ao 2016 e que consiste en peinar todos os concellos paulatinamente, non todos ao mesmo tempo, pero paulatinamente, según se vai publicando no Boletín Oficial do Estado, afecta todo o Estado español, pero os países Vasco e Navarra, e regularizan todas as construcións, dan de alta todas as construcións, ou actualizan as que había xa de alta. Pode ser, por exemplo, que tiñamos unha vivenda que lle aumentáramos a vivenda o típico que había que era estable, que estaba na casa e agora se arranxou para a vivenda, que se lle aumenten metros hectáreos, por exemplo. Pode ser unha actualización ou de alta construcións, que o típico son as construcións agrarias. Neste momento xa afecta a 183 concellos, en 85 deles rematou, en 98 estáse facendo neste momento. Como vos comentaba, vanse publicando paulatinamente os concellos que van entrar en procedimento en regularización catastral e de tal data a tal data vaise desarrollar ese procedimento. A partir de aí vaise nos a comunicar as altas que se van a dar e temos 15 días para formular alegacións. As altas entran en vigor, xa o pon cada comunicación, desde que comproban que ese ben está construído logo. Ainda que os impostos, os atrasos dos impostos que nos poidan cobrar son como máximo de 4 anos, na carta figura para cada ben a da data en que entra en vigor esa actualización logo, esa alta nova. Si quixéramos dar de alta nese período que está en regularización o noso concello alguna destas construcións, nós voluntariamente teríamos que pagar as tasas igual. É dicir, desde o momento en que se publica no boletín oficial xa temos que pagar as tasas, da igual que o fagamos nós, van ter en conta a documentación que presentemos, pero non nos vai eximir das tasas desde o momento que xa están en regularización. As tasas xa sabedes, porque xa as pagastes, son 60 euros por inmoble. E por que nos opoñemos desde o Sindicato Labrego Galego a este catastrazo? En primeiro lugar, porque foi feito con autoridade de alevosía, sin previo aviso. Ainda que é certo que os concellos se enteraron, non houve ningún tipo de información aos veciños para que pudesen regularizar esas obras se así o querían. Non diron un plazo X para que quixese ou fixese, e se dese plazo en termo prudencial quedaban construcións sin actualizar, xa podíamos estar falando de outro tema, pero en todo caso colleron de golpe a porrazo todos os concellos e sin previo aviso contrataron empresas e puxeronse a dar de alta. Véndeno como a amnistía fiscal, cando non estamos falando na súa maioría de construcións irregulares. Por exemplo, desde o ano 2013 leis escriturales como a estes, igual que se as construcións que están dando de alta foran construcións irregulares ou ilegales. A maioría desas construcións, por un lado, son construcións moi vellas. Son construcións legales porque no momento que se fixeron non había ningún tipo de permiso. Unha construción, unha palleira, un alboio, os que temos nas nosas casas do ano 1800 ou 1900 e pouco, non tiña ningún tipo de permiso ni licencia que sacar, sequera. E despois, outras construcións son construcións novas que contan con todos os permisos e licencias de actividade, normalmente construcións ligadas ás explotacións agrarias, que además se teñen os permisos de medio ambiente, todo, moitas delas que tuveron axudas e para adquirir esas axudas tuveron que quitar todos esos permisos. O sea, que non son construcións para nada o que están falando e os grandes titulares de construcións que esteñan tapadas, nin escondidas, nin sin ningún tipo de permiso, nin nada por estilo. Ao contrario, unhas non necesitaron permiso no seu momento. O catastro actualizou
moitas veces concellos e non as deu de alta, co cal non íbamos nós a saber que tiñamos a obligación de dar de alta esas construccións antiguas, e outras teñen todos os permisos e teñen os datos da administración e non as dieron de alta eles. E despois a maiores, no ano 2004, houbera un período para regularizar construccións agrarias, aquel período de regularizar os establos. A maioría da xente pagou, fixo planos, presentou memorias e eses planos están nos concellos en urbanismo. Co cal, ou por un lado ou por outro, prácticamente todas as construccións que están dando de alta xa as tiñan coñecemento delas. Por iso dicimos que o fan, é dicir, claramente, para recaudar. Se non ten outra explicación, se non había que coller todos os planos. Ou simplemente dicirlo, xa que non volcaran eles os datos dunha administración a outra, dicir, tal período para dar de alta. A maioría de vós colledes os planos que tedes na casa, fotocopiádelos, e tedes, con 20 euros, tedes solucionado. E así, uns pagaste 60, outros 300, e o que vos cadrou. Dependendo dos imóveis que vos diron de alta, cambia o tema. Incluso ainda que tuveres que facer vos, que non volcaran eles os datos dunha administración a outra. Se tuveres que facer vos, a ver, pode haber casos que non. A mellor xa non había actividade na casa, e, bueno, decidiron non presentar o tal. Pero a maioría, onde había actividade agraria, que son a maioría dos casos que temos agora as altas, están os planos feitos. Pagouse no seu momento para facelo, sería cuestión de facer unhas copias. Están as memorias e está todo. Pois iso que comentaba, que puidaron dar un plazo para facelo voluntariamente, os concellos, ainda que non podían evitar, falábamos de que as actualizacións de valores piden as eles en concreto, os concellos. Aquí non, pero si que puideron retrasala, informar aos veciños. Houve concellos que o fixeron, a xente actualizou, houve concellos que o fixeron e actualizaron, contrataron os concellos e empresas para actualizar eles. É dicir, puideron, na maioría dos casos, traballar de outra maneira, porque podían retrasar o tema. Desde as distintas administracións, tanto concellos como outro tipo de administracións, como falábamos urbanismo, podían haber volcado os datos dunhas para o catastro, e desde logo podíase ter mirado de pretender levar unha actualización deste tipo en todo o Estado, de adecuar a normativa, por exemplo, o tema das becas, para que non tuvera o impacto que vai a ter, que está tendo que vai a ter no futuro. Habería que telo mirado antes de acometer semejante actualización. Está claro. Non esperar agora a que durante varios anos, xa que se modifica a partir de agora, que durante varios anos haxa xente que ten que deixar de estudiar por non ter dereito ás axudas, por culpa de ter un nabo moi grande, por exemplo. Que estamos facendo desde o Sindicato Labrego? Pois, bueno, a parte de charlas onde estamos chegado, onde nos convidan, informativas deste tipo, tamén estamos intentando poñernos en contacto cos concellos onde se está levando a cabo ou xa se levou a regularización. Por un lado, estamos pedindo entrevistas en las que tratamos sobre todo, en primeiro lugar, o tema dos atrasos, que non vos comentei, que se me esquece unha cousa que é moi importante, que cando se fan as alegacións é moi importante que as construccións agrarias se contemplen como agrarias e non como almacéns, porque nese caso non se poden cobrar atrasos. E nas que figuran como almacéns, garaxes, etc., sí que poden cobrarlos, se son 4 anos. E iso vai a vir a partir de agora, no vosso caso. Despois, estamos falando cos concellos para que modifiquen as ordenanzas, que iso sí que poden facelo, para que apliquen exencións e bonificacións hasta o máximo que lles permita a lei, que é hasta o 95%, por lo menos nas construccións agrarias. Unha cousa que tienes que pagar por un inmoble e outra cousa é por todos os pendellos, naves, etc.
poden considerar que unha explotación agraria é unha actividade de interés po Concello, e no momento que estamos vivindo está claro que a actividade agraria a que nos queda, a que resiste, teria que estar en todos os concellos declarada como de vital importancia. Logo, pois xa digo, podes aplicar bonificacións hasta 95, pero iso hai que poder traballar nele e hai que querer traballar nelo. E a ordenanza tampouco se modifica dun día para outro. Se estamos falando, por exemplo, no vosso caso, que os viñeron as cartas xa o ano pasado, terían que estar traballando xa en modificar esa ordenanza, porque senón, cando se den modificando, no caso de facelo, xa van a transcurrir varios exercicios que vai haber que pagar a totalidade, porque ao modificar unha ordenanza hai uns períodos de publicacións dos boletíns, de períodos de alegacións, etc., que non é hoxe e mañá entra en vigor, non é convocamos un pleno, aprobámoslo e mañá entra en vigor, non é así. Son procedimentos que levan uns meses de tramitación e despois outros meses para entrar en vigor, co cal nos concellos que está rematado o proceso de regularización e nos outros terían que poñerse tamén a traballar en prazo. E despois, nos concellos que aínda non chegaron ás comunicacións, tamén estamos solicitando que poñan personal para informar a veciñanza. Porque, bueno, hai concellos que é bastante complicado acudir ao catastro Lugo, no caso de acudir ao catastro Lugo hai listas de espera que xa pasou o plazo de alegacións, é dicir, atenden previa cita. De feito, agora, eu, cando vou facer xestións a Lugo, traballo no local de Vilalba, eu antes, por exemplo, no catastro, nunca pedía cita. Teria que esperar máis, menos, atenden con e sen cita. Pero, a ver, esperamos un pouco e sempre atendían. Agora xa non, as últimas veces, ou vou con cita ou xa non, é imposible. E... bueno, no vosso caso, xa sabedes, porque vos viñaron as cartas todos en proceso de regularización no ano 2014, desde junio hasta noviembre, e tedes unha ordenanza do IBE do ano 2003 que marca tedes en urbana un 0,4, que é o mínimo, e tedes en rústica, que o máximo é un e pico, tedes a baixa, vale? E tedes en rústica o 0,4. Pero non contempla ningún tipo de bonificación. É unha ordenanza dun folio que llevo por aí, se queredes copia, porque ademais é difícil de... bueno, no Concello o teñen, foi onde me pasaron, pero digo que é difícil de conseguir porque non había digitalizados ainda o boletín oficial da provincia. Está digitalizado a partir do mes seguinte, que é a solidade. Publicaron en febreiro e a partir de marzo é cando aparecen os logas en internet. Pero, bueno, non ten nada a ordenanza. E, bueno, eu creo que era importante traballar no Concello para que se mire de modificala e, na medida do posible, que se regulen para actividades que sexan importantes para o rural. E neste momento, tal como está quedando todo sin xente, a actividade que haxa moi importante, que tiñan que mirar de regularizar, de bonificar, para que este impacto non fose tan grande, porque vai haber casos de pensiones, a mellor un pensionista nunha casa, ou xente con pensións mínimas, ou explotacións pequenas, ou explotacións non tan pequenas, pero que están nunha situación complicada, que vai ser difícil facer frente aos recibos, e xa non digo facer frente aos atrasos e veñen. Co cal non é unha cousa menor. E xa, como vos comentaba, engadir tamén, eso, que si a maior nos vai vir os fillos sin becas, etc. O cal eu creo que é moi importante continuar a informarnos e mirar entre os veciños de unirnos e de presentar no Concello por medio de asociacións, como esteades traballando habitualmente, e reclamar que se poñan a traballar neste pleno para que non sexa tan grave. O que foi xa foi, se non se chegou antes, non se chegou antes, se non chegaron eles, non chegaron, pero, bueno, a partir de aquí podese traballar. Para mí, gracias por vir, ante todo. José
parcelas de 5 anos poden ir con retrasos de 4 anos. Os atrasos da contribución, 4 anos para casa. Poden cobralos, a ver, é a obligación deles. Poden deixalos pasar, poden facer o todo. Pero eso, o goberno con eso, non sei, o sea, vendo que atrás do cadastro, non? Pero quen cobra ese imposto é o Concello. Quen dá orden de cobra é o Concello. E poden facer o bien. Poden ir deixando prescribir. Non é dicir que non teñen obligación de cobrar, pero poden prescribir. Boas noites, son Isabel Vivenda. Margarida Prieto, como dixo, ela é un pouco a persoa que leva o tema así máis de catastro no sindicato labrego, está no local de Vilalba. Bueno, nosotros a primeira cuestión que queremos sinalar con isto é, primeiro, non se entende unha revalorización neste momento. Eu creo que deberíamos estar no momento contrario, porque eu non conozo ningún ben que nos últimos 5 anos revalorizar o seu valor. Eu creo que calquera persona que puxa a venda calquera finca ou calquera casa ou por aí, se houve algo neste momento, para aquí foi unha depreciación. Non se justifica porque haxa unha revalorización dos bens. A segunda cuestión é pola situación social. Eu creo que se miramos o poder adquisitivo das familias e das persoas, a situación tanto das persoas que teñen o traballo, xa non vou falar da situación de desemprego que hai en moitos casos, pois directamente teríamos que falar do contrario, de buscar medidas para facilitar que as persoas poidan estar nun momento que en moitos casos é un momento de dificultade con apoio. E en particular vou falar da zona de montaña. Hoxe a nivel galego estamos vendo como en moitos dos sectores, por exemplo, na carne, no leite, moitos dos sectores agrarios que temos, resulta que temos que a maioría do sector ten unha edad moi elevada. De feito, hai sectores que o 40% da xente cumple 65 anos, dos titulares dese sector, nestes 5 anos. O 40%. Se falamos de moita da xente nova, temos 1.600 aldeas abandonadas e temos 1.800 aldeas que nos próximos 4 ou 5 anos están con 1 ou 2 habitantes, que ten ese perigo certo a día de hoxe. E é moita xente nova que ten que marchar porque realmente non dá encontrado un posto de traballo, unha vivenda en xeral, non só nas zonas rurales, en xeral. Aproximadamente 150.000 persoas mozas marcharon en 5 anos de Galicia. En moitos lugares, e eu creo que non, antes insistía que non creo que señan máis listos que en Galicia, nin máis serán parecidos, estamos falando ao mellor, conocemos xente de Austria, de Suiza, de Francia, que tenen políticas para apoiar verdadeiramente que a xente nova poida desenvolver un proxecto nas zonas rurais, porque consideran que é un beneficio xestionar o territorio, poder mantelo limpo, nós temos a problemática dos incendios todos os anos, e seguir mantendo que en moitos lugares siga habendo xente nova e siga habendo un tecido social, porque se apoia que as persoas poidan seguir ali mantendo a súa actividade. A nosotros parecemos que estas medidas van totalmente na dirección contraria, porque, de alguma maneira, a primeira cuestión é que implica moitas veces esa suba de presión fiscal. Despois, ainda por riba, non se está ni siquiera utilizando as medidas que prevé a propia legislación para intentar aplicar as bonificacións que permite a lei. Se unha actividade socialmente se considera importante nun concello, pódese, aínda a día de hoxe, pedir esas bonificacións que poden chegar ao 95% con carácter indefinido. E despois isto incluso acompañado de outras políticas que se están aplicando por rural. E hoxe, en particular, hoxe tuvemos unha rolda de prensa en Lugo, non sei se a vosotros calra a algún de estar afectado, por exemplo, como se están xestionando as axudas as agroambientais, por exemplo, este ano. Resulta que temos
que, bueno, primeiro, estamos con un plan de desenvolvemento rural que colle o período 2014-2020, polo tanto, xa debería ser o segundo ano que este programa estuvera funcionando. Bueno, pois, estando no 2016, moita xente, a día de hoxe, resulta que ten unha situación de total indefensión en relación con como se tramitan as axudas. Algúns de vós, non sei se estades no caso, pero moita xente ten denegados os expedientes das agroambientales e algúns non o saben se non se interesaron polo seu expediente. A primeira cuestión, non? Houve xente que tramitou as axudas, antes decíamos un señor aquí que non ten que ver exactamente co cadastro, ten que ver co SISPAC, non? Cando tramitaron a PAC o ano pasado, tiñan unhas fincas no SISPAC, tiñan un coeficiente de admisión de pastos, un CAP, nese SISPAC, que lle variaron desde que xa acabou o período de tramitación e puxeronlle un coeficiente de admisión de pastos inferior, co cal non lle validan a superficie e despois poden lle dar, bueno, pois, ou que lle quiten moita desa axuda ou que lle deneguen totalmente, non? A parte disto, bueno, pois, por non poñer ao personal suficiente para a tramitación, houve xente que tuvo unha duplicidade no sentido de que ao mellor unha finca súa a declarou un veciño, despois demostrou que realmente tiña o uso demostrado con propiedade ou con alugueiro ou con permiso de titular, pois por non poñer ao personal suficiente non lle validaron esa superficie, ainda demostrando, e pode quitarlle esta axuda tamén, esta parte da superficie. Entón, bueno, nosotros un pouco o que vemos é que en vez de intentar que eses fondos europeos se utilicen, incluso que parte deles non son ni siquiera fondos propios, se utilicen para apoiar que haxa xente que poña un proxecto, que ao redor dese proxecto se xenere máis actividade económica, pois directamente optase polo criterio de non ter problemas con unha revisión de Bruselas, ou isto se nos dice, e directamente xa botar polos anos de que esa axuda non pode servir para apoiar un proxecto aí nese medio, non? Eu antes comentaba con os compañeiros en Folgoso que Galicia climáticamente ten todas as posibilidades do mundo de producir unha cantidad moi importante de bens e de alimentos incluso sanos, é dicir, que poderían estar chegando hoxe á población. Dicirvos que a balanza hoxe comercial de Galicia en alimentos é que Galicia paga cada ano 900 millóns de euros máis polos alimentos que importa que polos alimentos que a balanza comercial é deficitaria. Perdemos 900 millóns de euros na compra de alimentos, non? Alimentos que podían estar sendo producidos aquí. Por decirvos un dato, a Xunta de Galicia hoxe gasta 29 millóns de euros cada ano na compra de alimentos pos comedores escolares. Se nesa compra se incluíran alimentos priorizando os comprados localmente, de temporada, que isto son cousas que se ponen nos pliegos de condicións de cantidad de países, que unha porcentaxe ten que ser de procedencia local, comprada ou, bueno, de temporada, ecolóxica por aí, eso podía ser un revulsivo para o medio rural para crear emprego moi importante. As cifras a nivel do Estado español son de máis de 3.000 millóns de euros cada ano, porque non só son comedores escolares, son hospitales, son residencias, e aparte non só sería un beneficio de poder ter postos de traballo, que ao redor deses postos de traballo pudera haber outros no comercio, que pudera haber outros en servicios, que pudera haber nunha cantidad de cuestións, sería tamén xestionar o territorio. Galicia gasta cada ano 100 millóns de euros na extinción de incendios forestais. 100 millóns de euros. E eses 100 millóns de euros significa que tú consigues que haxa unha cantidad moi importante de postos de traballo. Bueno, pois a maioría son postos de traballo que se xeneran no mes de xullo e no mes de setembro elimínanse. E cando ou con outro tipo de apoios e de posibilidades, poderíamos xenerar postos de traballo todo o ano, quer dizer que esa poboación tuvera un medio de vida pero todo o ano, e ao redor se xeneraran máis, non?
non é difícil, porque noutros lugares, quero dicir, é posible, e nosotros climáticamente, pola rexión na que estamos, tamén é posible. Pero non é só un beneficio para a xente que teña o posto de traballo directo, para o comercio que poida haber ao lado, para os servicios, para manter vivo as zonas rurales, para dar opcións a moita xente que hoxe nas cidades non ten ninguna opción, e podería telas, non? É unha cuestión de elección, hai quen non querería, pero habería moita xente que querería souber esa opción, non? Senón que sería un beneficio moi importante global. Eu participo con bastante regularidade nun foro que se chama Observatorio do Mercado do Leite Europeo. En ese foro, pois houbo, nun caso concreto, unha exposición oficial da propia Comisión Europea que decían que 50.000 mortes cada ano en Europa se producen polas resistencias a antibióticos. Moitos deses antibióticos non os inxerimos por un mal uso directo dos medicamentos, hai que sí, non? Pero moitos pola utilización masiva que se fai nos cebadeiros, na cría industrial de animales, e iso todo que acaba na nosa salud, non? Hoxe cada vez máis, incluso nenos e nenas tenen problemas de salud moitas veces, e unha parte, non toda, pero unha parte tamén ten moito que ver ca nosa alimentación. E nosotros poderíamos ter proxectos que se tuveran o apoio necesario poderían desde facer pastoreo, xestionar evitar estados de abandono que hoxe temos, proporcionar eses alimentos, xenerar que a población dese lugar tuvera medios para poder vivir do seu traballo, non? Xa vos digo, non sería inventar nada novo. Moitos destes lugares tenen nos pliegos de condicións dos alimentos que compran desde a administración, pois tenen a exixencia de que unha parte dos alimentos tenen que poñerse desta maneira. Moitas dos PDRs ou das programas que hai de axudas en moitos lugares de Europa, especialmente nas zonas de montaña, tenen un fincapé especial en apoiar que haxa, que se asenten ali personas, porque está claro que as distancias que hai, que, ás veces as condicións de clima non son o mismo que noutros lugares, pero considérase que é un ben do que disfrutamos toda a población. Falamos moito de reservas da biosfera, falamos moitas veces de bens de parques que a todo o mundo lle gusta valorar, pero se ten que ir acompañado de apoios para que a xente que vive neses lugares poida seguir mantendo a súa actividade ali, non? De feito, moitos deses bens viñeron dados non só pola condición da naturaleza, senón polo grupo humano que xestionou ese lugar durante moitos anos, non? Pero para iso tamén a población tense que facer protagonista das propias medidas que se poñan nese territorio, non? Para comprometer eses bens, pero para que seña posible, porque hoxe en día, de alguma maneira, estáse botando a xente dos lugares, e moita da xente nova, non? Quero dicir que poda ir instalarse. Entón, parece que non ten nada que ver, pero ten moito que ver que unha cousa é facer unhas medidas para que haxa xente ali vivindo, para que se use o terreno axeitadamente, ou para que veñan 4 grandes empresas e se faigan ca terra, pero moitas veces en base a que quede prácticamente sin empleo neses propios lugares. Ás veces son empleos que se xeneran 10 anos e despois desaparecen e non volve a haber máis. Moitas veces ven un gran proxecto para un sitio, traballa 10 anos e despois, dali non quedou nada e ao mellor incluso quedou peor o sitio que estaba inicialmente, non? En concreto, no tema este de catastro, debería haber un tratamento específico para as zonas rurales, para as zonas de montaña, para as actividades que además xeneran un ben social. E é posible, tú podes bonificar esas actividades. Eu, por poñervos un exemplo, hai construcións que hoxe non tenen un valor económico en sí, que están por aquí, pero son un valor patrimonial o que tenen. Pois tú podes pedir unha exención para esas construcións, para unha actividade que se considere que é socialmente importante, para as familias numerosas, para
xente nova que se instale, para persoas pensionistas que non tenen un poder adquisitivo. Todo iso é posible, non? Pero, bueno, é posible ser esa idea de que é importante conservar ese tipo de propostas e con ese fin, non? Que nos pode estar pasando? Bueno, o que nos pode estar pasando é que parte dos concellos collan unha salida fácil, e a salida fácil é, a min recortan, en parte dos programas que eu teño menos ingresos, e unha salida fácil é recaudar máis por esta vía. Pero recaudar máis por esta vía, se ao final non teño xente nova que poida vivir aí, é cortoplacista de todo. É unha salida para hoxe, pero non é para mañá. Quer dizer, se consigo que máis xente poida estar aí vivindo e poida facer o seu proxecto de vida, pois seguramente a larga teña máis ingresos, teña máis servicios, teña máis población. Pero se opto tamén por non aplicar todas as posibilidades que me di a legislación ou buscar os programas que poida aplicar no meu concello para apoiar todo eso, pois finalmente vai ser máis difícil, non? Antes comentaba cos compañeiros que, bueno, agora novamente vai ter un programa líder ali no próximo período, non? Ese programa líder tamén pode utilizarse por parte dos concellos para cubrir a pérdida de fondos que teñan de outras vías, a facer asfaltados, e a farolas, e a aceras, e que non se xenere nada detrás, ou podemos intentar que aí se xeneren actividades que se manteñan cara ao futuro e que ao final creen traballo e traballo para o futuro, e que despois de 5 anos aí quede algo. Porque moitas veces hai moitos proxectos que despois de 5 anos vamos buscar onde están e non quedou nada deles, non? Pero, bueno, pois xa veremos en que dá, non? Se os aproveitamos ou non. E despois outra cuestión, que o tema este de que haxa fondos europeos, pois para que o próximo período sigan vindo 100 millóns de cada ano para o tema de incendios, ou que siga habendo fondos europeos para estes programas dos concellos, se non se xeneran actividade real que se manteña no territorio, eu creo que isto está bastante claro que cada vez vai ter máis reducción, porque se non xeneramos unhas actividades reales no territorio que asenten a población e alrededor deles haxa actividade, pensar que isto, que vai seguir habendo programas europeos e ca dotación actual, eu creo que é un pouco irreal, porque cada vez van ter menos dotación e deberíamos ter alternativas que queden asentadas no territorio que xeneren a actividade para o futuro, non? Pero, bueno, non sei un pouco vos o que pensades. Eu creo que é unha oportunidade e deberíamos aproveitar. É moi interesante, pero ao final eu creo que os políticos funcionan a corto plazo, 4 anos de eleccións e non é máis vista que eso. Volver a asegurarse que volven a estar aí dentro de 4 anos, entón eu creo que é complicado. A mí que se claro os políticos políticos tamén, non sei, porque me parece que, claro, eu estou de acordo, todo é así, o sea, non ten sentido que dices, porque estes millóns en 25 anos non quedan nada, porque isto morre aquí en todos os lados. Pues que eu creo que os centros políticos é manter o seu puesto dentro de 4 anos. Entón, se esa é a finalidade, pouco lles importan esas cousas. Que podemos gobernar nós como sociedade, se nos é moi interesante. E que quen goberna realmente a industria alimentaria. Claro, que non lles interesa tampouco que haxa autoproducción. Hai outras empresas que son as que manejan esta cosa e... Pero bueno... Bueno, 4 empresas controlan o 81% da alimentación. Exacto. Entón, logo os políticos teñen as accións nesas empresas, pois todo funciona así. O que pasa que se vosotros facedes o exercicio de ir ao supermercado, que é onde compra a maioría da xente, pois veredes que se intentades buscar, xa non vou dicir produto do Caurel, xa tampouco me atrevo a dicir da montaña de Lugo, ni siquiera de Lugo, veredes cantos produtos deses se xeneran no ámbito nin local, ni siquiera galego, e por aí a maioría son produtos que venen de miles de kilómetros, que non xeneran aquí postos de traballo, que venen de procedente industrial totalmente, que parte deles incluso están sendo producidos con unha normativa que permite que proxectos que produtos que incluso están prohibidos na Unión Europea
a ver, se ven un produto de Chile, pues digo Chile porque moita da froita ven de Chile, non? Ou podería decir de Egipto porque moita da patata que comemos ven de Egipto, ou se falas de Marruecos, moita das hortalizas que comemos ven de Marruecos, non? Quer dizer, digo casos que temos nos lugares onde compramos a comida. Bueno, pois moitos dos produtos producidos na Unión Europea neses lugares están permitidos, vale, están prohibidos utilizalos aquí para producir, pero chegan os nosos alimentos se eses alimentos venen producidos con outras normativas de orixen diferentes, non? E antes comentaba un compañeiro, e non vos quero dicir, se consiguen aprobar o tratado este que están negociando cos Estados Unidos, que hai unha cantidad de hormonas, de antibióticos e de produtos autorizados que hoxe están prohibidos na Unión Europea, que poderían entrar aquí, e, bueno, con todas as da lei, que produtos de macrogranxas con miles de animales entrarían aquí a competir pois cos produtos que ten a xente aquí, granxas moi pequenas ou medianas, se os comparamos coa escala esta global, non? Pero xa compitemos. Sei que no país non se vende nada, o goberno fora. Bueno, eu antes dicíamos que se facedes o exercicio de mirar nun supermercado no que compra a xente cantos deses produtos que levamos á mesa son daqui, pois seguramente moi pouquiños, non? Pero é porque non se pode producir aquí. Bueno, moitos desses produtos poderían producirse aquí e poderían incluso ser producidos de outra maneira, que non fora industrial, se a xente lle pagaran o seu polo seu produto e tuvera acceso a chegar co seu produto ás persoas consumidoras, non? Que pasa? Que é curioso, eu vou vos, non sei, comentar que o mellor xa o sabedes, non? No Estado español non hai un solo sala de despece ou matadoiro que permita, por exemplo, matar coello ecolóxico. Quer dizer, se vosotros producides coello ecolóxico, non hai un solo matadoiro que vos sacrificar, digo Estado, xa non digo galego, no Estado, vale? Hoxe en día, os produtores, por exemplo, de coello están a maioría arruinados porque tenen que vender a 1,40 o kilo de coello e eles costalles producir 1,85. Pois o sistema é un sistema que arruina a miles de familias e que non permite chegar con unha carne sana, por exemplo, ás persoas consumidoras, non? A nivel, por exemplo, de polos, pois a nivel de polos eu conozo produtores de polos en ecolóxico da zona da Terra Chá que cando fixeron todo este do capón e todo isto, a maioría da xente funciona nunha paralegalidade, porque legalmente non hai un sistema para poder sacrificar legalmente que che permita un sacrificio nunha sala de despece pequeniña ou no matadeiro caseiro que che permita sacrificar eses polos. E se os levas aos matadoiros autorizados non che permiten, que está feito para un produto industrial de un peso moi pequeniño que tampouco mataría ese tipo de animais, non? Entón é demencial. Podemos producirlo aquí e podemos generar riqueza e emprego e chegar con uns alimentos sanos á sociedade, pero está montado de tal maneira que, bueno, pois, para poder transformalo ou para poder chegar ao punto de venta, moita da legislación está feita a medida desas grandes industrias, non? Noutros lugares, e aquí tamén, cada vez hai máis xente na sociedade que además buscaría eses produtos, porque moita xente xa está tendo verdadeiros problemas de salud hoxe en día. Canta xente hai que ten problemas ca lactosa, canta xente hai que ten problemas co gluten, canta xente hai con problemas con intolerancias diversas, e xa non estou falando da proliferación que está habendo de problemas de ámbito de enfermedades circulatorias ou enfermedades tumores, quer dizer que hai unha proliferación enorme que non é a causa única, pero que a alimentación ten moito que ver, non? Entonces, se é un ben para a sociedade comer sano, se hai demanda e que hai na sociedade, se hai xente que podería ter o seu posto de traballo creando eso, producindo eso ou transformando alimentos sanos, que pasa? Que eso temos que conseguir que eso se poida cambiar, non? É dicir, os lugares nosos rurales non están condenados a perder población e xente nova e que non haxa opcións
para o futuro, quer dizer, pode haber, e de feito eu antes comentaba, hai moitos lugares que están poñendo en marcha proxectos moi interesantes para que funcione de outra maneira, non? E os concellos, bueno, é cortoplacista, pensar que 4 anos se perdes cada vez máis servicios, se perdes población e se finalmente nese lugar pois quedan poucas opcións, non? Esas personas que están 4 anos poderían estar 4 e 8 e máis, vale, pero se o seu lugar no que están tamén vai adiante e ten futuro, non? Non sei. Como isto que falaba do TTIP, vamos presentar unha proposta no Concello para que o Concello se postule en contra do tratado este que vai ser non só na alimentación, é dicir, empresas privadas vanse facer con servicios públicos, sería, sobre todo por rural, sería acabar de matarlo. Pero eu quería preguntar a Marga sobre esa bonificación que dices do 95%, que había que modificar a lei de facenda local. Non, ben contemplada, porque hai reduccións da base impoñible que venden na legislación do catastro, pero esa a que comentaba, que pode ser hasta do 95%, é da lei de facendas locales. E que teria que... Modificar a ordenanza municipal. E que lle supoñería a xente? Que lle supoñería a xente, digo? É dicir, a xente... Prácticamente non pagar, depende, a ver, Pero a cuestión de debatir co Concello, a cuestión de negociar hasta onde, pero podemos estar falando hasta do 95%. É dicir, prácticamente non pagar. Ou podemos estar falando do 50 ou do 70. Cuestión, podemos estar falando de explotacións agrarias, podemos estar falando de construccións ligadas a calquer tipo de negocio ou de que falaba Isabel, de familias numerosas, é dicir, hai un abanico moi grande de varios tipos de bonificacións, pero pode significar que eso, prácticamente non haxe impacto pola regularización e pola suba dos valores. E eso depende íntegramente do Concello. Só hai unha cousa, o que falábamos arriba, os concellos que, como se chamaban? Os plans de... Hai uns anos houve concellos que para pagar facturas que tiñan atrasadas, bueno, pediron como uns planes de reestruturación da deuda, non? E eses concellos tenen unha especie de tutela, co cal poderían aplicar as bonificacións, pero terían que pedir permiso a Facenda. Denenlles diñeiro, tiñan facturas sin pagar de anos anteriores, entón Facenda permitiulles, deulles unhas posibilidade de acceder a uns fondos para pagar esas deudas que tiñan de atrás, pero quedaron como unha especie de tutela, non? Quer dizer, entón, igual que eses concellos que non teñan superávit, non teñen a posibilidade de poñer programas en políticas que lles señan impropias, está aí toda unha cuestión, no tema das bonificacións teñen que solicitar autorización para que lle la den. Non sei se é o caso de Folgoso de Coureiro. Non desconozco se pediu ese plan de reestruturación de deuda ou non. Non sei se algún de vos son. E, respecto ao que comentábamos antes do TTIP, esta é outra cuestión que nos afecta bastante e do que non sei se a xente toda ten información, non? E afectanos bastante porque a normativa que hoxe temos na maioría dos temas, e digo a normativa laboral, a normativa de salud, a que rixe, por exemplo, o tema da sanidade pública, o tema da educación, o tema das sustancias que van quedar autorizadas e prohibidas, todo isto, hai moitas multinacionales que están pedindo que se armonicen as normas europeas e as estadounidenses, non? Para que as multinacionales que operan nun lado poidan operar no outro prestando os seus servicios ou vendendo os seus produtos, non? Unha das cuestións que queren facer é unha cousa que se chama Consello de Cooperación Regulatoria. Isto quer dizer que cada vez que se aprobe unha lei, antes de aprobarse a lei, hai un consello no que están as grandes corporacións que acabarían dicindo se esa norma entraría en contradicción cos seus intereses ou non, non?
E outro mecanismo son os tribunales de arbitraxe que tenen xa hoxe, non? É dicir, que se consideran que, de alguma maneira, se vulneraron os seus dereitos económicos, terían o dereito de pedir indemnizacións millonarias, non? Vou poner algún exemplo de corporacións multinacionales que denunciaron incluso a estados por o tema este, porque consideran que se vulneraron os seus dereitos económicos. Bueno, pois, en Exipto, nun momento dado, toda a xestión das augas tiña unha compañía francesa. Entón, o goberno de Exipto fixo un convenio laboral establecendo un salario mínimo para os traballadores dese servicio, para os traballadores públicos. Bueno, a compañía francesa considerou que se vulneraban os seus dereitos económicos e denunciou ao goberno exipcio porque, bueno, teóricamente tiña unha pérdida nos seus dereitos, non? É dicir, que a legislación laboral pode ser denunciable, calquera convenio por aí, porque se considera que ataca os dereitos das grandes corporacións, non? Non sei se vos oístes, pero en Galicia houve, bueno, hai un plan sectorial de actividades extractivas que está en borrador, que non se sabe moi ben cando van a aprobarla, pero que consideran que máis do 60% do territorio galego a actividade extractiva, a mineira, é prioritaria sobre outras actividades extractiva diversa. En un sitio consideran que o xacemento é de seixo, noutro é de feldespato, noutro é pizarra, noutro é ouro, noutro é outro tipo de actividade, non? Pois o ano pasado acabaron denegando, por exemplo, en Corcoesto, na zona de Bergantiños, un proxecto dunha mina que era unha multinacional noruega, era aquela, non? Canadiense. Erinse é a noruega que o quero operar na Terra Chá, este era Edgewater, que é canadiense. Bueno, pois ali era minería a ceo aberto, utilizando cianuro, liberando á atmósfera grandes cantidades de arsénico, porque cando se fai o tratamento da rocha para o tema de decantar o ouro, bueno, aparte de que se utilizan miles e miles de litros de auga, se utiliza cianuro, tamén se libera moito arsénico ao medio. Bueno, ao final acabou con unha denegación por parte da Xunta dese proxecto, polos impactos que tiene. Bueno, pois, a mineira de Corcoesto ten denunciada a Xunta e pode pedir indemnizacións millonarias e máis cando se entra en vigor o TIP, porque se supón que perdeu moito ao non lle facer esa autorización. Entón, quero vos dicir que aí as grandes corporacións poden incluso demandar aos estados, pois por eso, porque consideran que unha legislación laboral non é favorable, porque consideran que unha legislación que ao mellor protexa a salud ou o medio ambiente non é favorable. Quer dizer, aquí sería un pouco o que as corporacións consideraran que limitan os seus beneficios, non? Que podría ser demandado todo isto. E que tribunais teñen competencia? Pois mira, serían tribunales totalmente ao marxen da nosa legislación, son os tribunales específicos onde tenen moito peso as grandes corporacións, e hai un estudio de Amigos da Terra onde a primeira limitación que tes para poder defender unha causa nun tribunal destes é o tema económico. Eles consideran que o coste medio dun proceso nun tribunal de arbitraxe destes que se establece cos tratados bilaterales ronda os 8 millóns de dólares. Quer dizer que non ten que ver para nada ca nosa xusticia ordinaria. Os tribunales que conocemos son tribunales onde teñen un peso moi totalmente manipuladas, quer dizer, estarían organismos de competencia, pero de competencia que son moi favorables aos intereses das grandes corporacións e as propias grandes corporacións. Tenen difícil defender un caso neses tribunales, incluso os estados. Xa non se digo un grupo de afectados. Grupos de afectados arrasan con nós e... Bueno, e o que é moi curioso é, alguén nos preguntou se queríamos eso. Alguén nos veu informar, decirnos, bueno, isto estase negociando en nombre voso. Estades de acordo? É dicir, vosotros pensades que isto é un avance para vosotros?
con que legitimidade, quer dizer, nos están representando, non? Eu creo que, bueno, demostra un pouco máis, outra mostra máis da calidade democrática que temos, non? Pero, bueno, entonces, bueno. Mira, queríache preguntar, os recursos que se fixeran do catastro, o sea, sabes se xa os actualizaron ou non se sabe? Tenen moito atraso na contestación. Quer dizer, os recursos de catastro, cales eran os últimos que estaban contestando? Lo que presentei no mes de junio, contestaron os fai moi pouquinho. Quer dizer, están contestando con moito atraso. Ten bloqueado por recursos. De todos os xeitos, hai personas que, ainda que non recurriran en plazo, que sempre hai cuestións que son recurribles sempre. Por exemplo, se nos consideraron malos metros. Outra cousa que, claro, hasta que nos dían a razón non gravan esa circunstancia. Por exemplo, se nos puxeran almacén era un uso agrario e nós non nos damos conta de recurrirlo. Hai sempre un trámite que se chama subsanación de discrepancias en catastro que nosotros podemos manifestar se estamos en desacordo cos metros que nos atribúen, se estamos en desacordo co uso que fan. Eso en calquera momento. O que pasa que hasta que che graven a contestación favorable, incluso podemos meter os recursos este ano, dárnoslo favorable e hasta o cobro do ano seguinte non nos aplicaron esta cuestión, non? Eu antes comentaba con unha compañeira para, por exemplo, gravar un ben que teñamos, non? A primeira cousa é que hai unha ponencia de valores que aproba o Concello, non? Esa ponencia de valores, ainda que a daqui a do ano 2003, non quere decir que se os veciños daqui consiguen que o Concello revise esa ponencia, a ponencia, estou falando da ordenanza, non da ponencia de valores, non da ordenanza fiscal. Bueno, pero pode pedir unha revisión dos valores, quer dizer, o Concello pode pedir unha revisión dos valores se considera que son inadecuados. Despois, a ordenanza fiscal xa é unha competencia xa directa do Concello, que ten uns valores mínimos e máximos, se pode pedir os mínimos, se pode pedir as bonificacións. E despois, no noso caso individual, que é o que van computar para cobrarnos máis ou menos? Bueno, primeiro, cada Concello ten unhas zonas, ten divididas as zonas. Non todas as zonas tenen igual valor. É dicir, eles na ponencia tenen que Folgoso pois tenen o valor por metro tanto, e ao mellor en Seoane xa tenen outro, nas zonas que non son núcleo tenen outro. Entón, nosotros temos que mirar que nos apliquen o valor da nosa zona, pero despois depende. O noso inmoble, miran o uso, é uso agrario, é vivenda, que uso ten. Aí debería estar correcto tamén para que non nos apliquen un valor superior. Despois, o estado de conservación, a antigüedade. É dicir, a antigüedade aplica coeficientes reductores do valor que nos aplican. Incluso hasta o acceso que ten. Se ten acceso a unha vía pública e a cantidad de fachadas que dan a unha vía pública. Non é o mismo unha casa que só ten unha fachada que as casas que tenen 3 fachadas a unha vía pública. Todas estas son cuestións que son relevantes para o pago do IBI. Pero hai cuestións que danos un plazo para recurrir, pero hai cuestións que son recurribles sempre. Se hai un error no inmoble, na delimitación do inmoble, do metro, no uso e todo eso, se non nos dan, o mellor incluso ás veces depende da xustificación, non? Quer dizer, o mellor para documentar o deterioro, temos que acreditalo con fotos, con este tipo de cousas, para acreditar, por exemplo, os metros. Se non nos temos ben, pois ao mellor nos exixen un croquis, quer dizer, que delimite o perímetro ben, o que é fachado, o que é fondo. Entonces, pero eso sempre é recurrible. Bueno, eso fixerase xa cando vinieran cando esperan. Pero ao mellor xa lo admiten así sin máis. Pero digo, se alguén lle quedou sin facer, hai cousiñas que son recurribles sempre. Agora non tardan, se vos chegar palabras en outubro, non que chegaron as cartas. Vai un pouquinho tempo. Eu quería vos facer unha consulta.
Que pasa cos inmobles que teñen moitas propiedades, coas herencias e todas estas casas que non se sabe moi ben? Pero sempre teñen un titular. Bueno, Unha comunidade hereditaria, non? claro, pero por exemplo, ese inmoble chega, imagínate, chega a carta a unha persona, sempre ven a nombre de alguén, herederos de. Que pasa si todavía non está feito o reparto, si non se paga? A ver, van a reclamar o titular. Pero quen é o titular? O que está ali, pode estar mal dado de alta, pode estar sin transferir. No, pero por exemplo, eu sei, bueno, personalmente chegaron cartas a nome de herederos de. Herederos de son todos os herederos. A quen lle van a reclamar? En teoría, esa comunidade hereditaria que é deudora inteira, é a propia comunidade. Sí, pero alguén sempre vai pagar. Bueno, si paga, e se non paga? Algún vai pagar. Paga, sempre dan cobrado. E se está no nombre dun falecido, ollo que poden sancionar por non terlo cambiado. Hai moitos casos que non cambiamos a contribución, está no nombre do bisabuelo. E os que non pagan o catastro, perden algunha propiedade sobre algo? Digo, algún dereito? Non. Non? Siguen sendo os propietarios que non pagan o catastro. Os Os propietarios propietarios do catastro, o registro do catastro é o registro do catastro. Que pasa? A ver, pode valer para... Só que deixa. Que pasa cos edificios que venen máis identificados? Por exemplo, o titular, é que lle chega o recibo a outra persoa, e esa persoa paga, por exemplo, sin comprobar, porque hai casos de que... Eso recurro que vai máis. A ver, en teoría, tería recursos das partes, non? O persona propietaria é a, en principio, interesada, non? En que se ben figure correctamente. Eu vou máis interesado que venga. O interesado é o que cobra. Eu vou vos dicir unha cousa, hoxe en día para facer calquera escritura pública, se non tes a titularidade catastral, tes un problema. Quero dicir, hoxe en día... Pero se eu teño recursos deses Tú do vas pagar... a notaría e se a maioría, bueno, os bens para registralo xa tenen que estar a titularidade catastral. Se vai a nombre do outro reclamo, o que tiver. Sí. Ese recibo se paga sin que nadie reclame, que consecuencias podría ter? Bueno, eu creo que págalo, ou a persona que o pagou mal perdeu os cartos, porque se non é propietario dele, pois perdeu os cartos, ese é o problema. Quero dicir, non, porque ben non ten, o catastro non dá dereito, quero dicir, a ver, o catastro non implica propiedade, entón, para decir que tú o pagas non a mí sí me parece un problema ter a propiedade nun pendello que seguramente non ao mellor nin tes a escritura dele ou é moi cuestión, quero dicir, desde logo para escriturar ou para facer unha venta ou unha cousa así tes un problema se non tes a titularidade, pero bueno, tú, por exemplo, pois mañá non tes a titularidade dun ben e sufre un dano ou tes calquera cousa, pois a ver de que maneira acreditas tua propiedade, é máis dun pendello que seguramente non teñas escritura ninguna. Eu creo que en xeral os dous, o que paga ten interés en quitalo de diante se non é seu, porque ao final non lle vai dar propiedade, está perdendo os cartos, e o que non ten o que é ese ben e en realidad é seu, nun momento dado tamén pode ter unha dificultad grande se ten un problema con ese ben, porque a ver como acredita a propiedade se en mitad deses pendellos non hai nin escritura deles, nin hai nada de nada, non? Para vender ou calquera cousa... Unha licencia de obra do Concello, é que o paquete na outra persona, que por visto estuvo pagando 14 anos, e nós agora estábamos esperando a que viñera de unha paraquía, hasta que nos dixeron, vale, estamos pagando, por nos dixen, lo siento. A miña opción, ya, porque somos dos, pois mira, que nos busque o Hacienda, pagamos os últimos 4 anos, que xa vamos ter que pagar, e que se moleste deles. Porque se non houve costa de feira, que así que veía ali. O que paga indebidamente o primeiro interesado non pagas nada de dele, claro. E
E a outra persona se lle reclama, se que é certo que lle poden reclamar como máximo os últimos 4 anos, e non un período máis largo. Que pode ser 80 euros, non costa máis ir a Lugo. Pero, bueno, eu xa vos digo, no caso este bueno, hoxe nunha notaría, para facer calquera trámite, tens que acreditar a titularidade catastral, non? E segundo, tes un problema con ese inmoble, que haxa calquera dano por aí, e se nin tes a titularidade, como acreditas se reclamas algo sobre ele? Bastante difícil. Bueno, aí se tes o resto da documentación moi claro, que son mellor xa, non? Pero moita xente nin eso ten, claro, na maioría dos pendellos estas son. Pero nunha comunidade hereditaria é deudora toda a comunidade, quer dizer, acaba... Claro, o que pasa que onde é varios, sabe como lle reclamas a alguén que está fora, en Argentina, nunha cousa e noutra, non? Claro, pero é que eso é moi complicado, porque como faz para contactar con todos os herederos, para... En moitos casos, vamos. Terán problema no momento que repartan realmente. Claro, si queda sin pagar, porque lle van a reclamar o que vive cerca, digamos. Porque non reclaman, porque ao mellor vive alguén, bueno, ao mellor habrá casos que viva alguén aquí no Courel, pero habrá casos que ao mellor todos os herederos estén fora. E cual é o titular? Eu creo que eses casos tenen moi difícil, porque hai hoxe por hoxe hai un problema que eles non dan resolto, que son cantidad de propiedades que están a desconocidos, e que están moitas persoas foras, e este tipo de cuestión, non? Pero que son impagables. O que pasa que... E hasta agora non compensaba, a partir de agora xa veremos. Mira, por exemplo, no Banco de Terras, digo para a parte rústica, non para urbana, pero o Banco de Terras si vai empezar a exixir que, por lo menos é o que están falando, que os terrenos como mínimo teñan en bon estado. Se están en abandono e son de comunidades de heredeiros que están a desconocidos, estáse falando de que señan incluídos no Banco de Terras. Iso é o que están falando, eu creo que se o levan adiante ou non. Non creo. Se o conservan en bon estado, en principio non terían, sabes, ou ben por un uso propio, por un arrendamento, pero se está en estado en abandono e non hai propiedade que se responsabilice dele, están falando de incluílo no Banco de Terras. Pero sin expropiar. Non, expropiar non se expropia. Inclúelo e despois, quer dizer, terías que acreditar a propiedade. Quer dizer, se quixera reclamar os teus dereitos sobre eles. Os atrasos e... De momento non o tenes desarrollado, pero é un pouco que están falando. Outro respecto ao que comentaste antes, de cambiar as propiedades de bens como almacén a uso agrícola, a non falar de uso atrasos, que paso habría que seguir para facer eso ou non debe ser? Subsanación de discrepancias. Sí. Siempre é mellor a subsanación de discrepancias que un escrito, porque o escrito danlle máis voltas. A subsanación de discrepancias, que é un escrito, pero feito por eles, que só o tens que cubrir, pois non exixen tantos papéis que se tú entraras un escrito. Iso que hai que pedir no catastro. Dano, papel, eu teño aí no coche, se queres. Ou podelo descargar tamén. Non, descargar en internet ou cualquier cousa. Vale, porque, por exemplo, non só nos edificios, nas fincas que veñen mal, que veñen mal a superficie ou cualquier cousa, me ten pasado de entregar escritos e non lle dar solución ou pedirle documento de propiedade e cousas así. En cambio, caso de sanación de discrepancias non che piden documento de propiedade. Sempre que está teu nome, claro. Eso está en nombre dun fallecido? Piden, claro. Eso podese facer desde o portelo no Concello, non? Sí, esos concellos, portelo con catastro será. Cobran algunha taxa ou eso fai no gratuito? Teñen que enviar desde o Concello o traballador de turno? Meter en horas. Claro. A entrada na administración normalmente é gratuita.
E a condición para que sea uso agrario, ten que haber unha explotación agraria nesa... Moitas veces acreditas, se tes unha explotación, pois xa tes un CEA, tes unhas características, podes acreditarlo por aí, outras veces a guía de prova que se utiliza é unha propia certificación do Concello. Cando non hai, un CEA que podes acreditar este tipo de cousas, por exemplo, en catastro e en maquinaria agrícola para a inscripción e este tipo de cousas, moitas veces admiten como prova válida unha certificación do propio Concello. Os fotos, a ver, estou a lado do trator ou é unha palleira. Claro que aquí hai moitas edificacións que sí que foron de uso agrario, pero que o abandonaron, bueno, a xente xubilouse, entón agora pois eran antiguas palleiras, antiguas cuadras, e que eu penso que a maioría ven colocadas como almacéns. Claro, ahora mismo non son de uso agrario, porque o mellor o propietario xa está xubilado. Hai xente xubilada que sigue utilizando, sigue habendo maquinaria nas casas, sigue... Sí, bueno, eso sí. A agricultura tamén hai agricultura para autoconsumo, hai agricultura, de CEA hai CEAs, hai xente que ten CEA de unha granxa para vender e hai CEAs de autoconsumo, que é unha figura legal o autoconsumo da propia xente. Ou está utilizando o veciño. De momento. Que sigue tendo uso agrario. Ou senón coa regularización do ano 2003, porque ao mellor esa explotación ahora está cerrada, pero no ano 2003 estaba aberta. Entón preséntase o registro de regularización de explotacións do ano 2003 e eu penso que con eso mío tamén é suficiente. Si se deu de alta, vamos, se regularizou. Home, son 12 anos, 13, mellor a explotación ainda estaba daquelas. Claro. Graciñas, por vires, non sei se alguna cousinha, nos podemos axudar estamos obrigados por Luis. Moitas gracias a vos por